Aguiño degustou as súas navallas. O éxito foi total e esgotáronse os 600 kilos deste bivalvo que se presentaron á prancha. A festa da navalla de Aguiño segue a medrar na súa 10ª edición. A lonxa local foi o epicentro desta celebración que atraeu a centenares de persoas que non se quixeron perder a ocasión de degustar este produto que vai collendo protagonismo. A cola de xente estendeuse ao longo de todo o peirao mentre os cociñeiros preparaban as navallas á prancha para abastecer a demanda. Tanto houbo que se esgotaron os 600 kilos mercados para a ocasión. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, non se perdeu esta cita e puxo en valor o produto do mar e a importancia de saltalo en festas gastronómicas. Aguiño é unha das vilas costeiras que naceron ao redor dun porto. Eso indica a importancia que ten o sector marítimo pesqueiro para vilas costeiras como Daguiño. A semana pasada, a festa do percebo, esta semana a festa da navalla, produtos que son buques insignia da gastronomía galega, que son símbolos da nosa Galicia calidade, e que precisamente nesta festa da navalla, onde a organizadora é unha asociación de veciños en colaboración coa Cofradía de Pescadores, en colaboración coa Administración Autonómica, a Consellería do Mar tamén colabora no desenvolvemento desta festa, pois destaca un indicador da importancia que ten o sector marítimo pesqueiro para vilas costeiras como esta. E para Galicia, ademais de dar a oportunidade de que veciños e visitantes poidan saborear e coñecer mellor a navalla. Un dos produtos favoritos dos visitantes, un dos manjares que temos aquí en Galicia. Festas gastronómicas como estas axudan a que cada vez se coñeza máis o esforzo que fai o sector, se coñeza as dificultades da súa extracción e, sobre todo, a súa xestión sostible, e que despois fora destas festas o sigan solicitando nos restaurantes e que o sigan mercando nos mercados, que sexa un produto habitual na súa mesa. A xente repite, de feito, cada ano superanse os visitantes, cada ano superanse as racións, e cada ano festas como estas son un motivo máis para visitar as nosas vilas costeiras, e nos apoiaremos e seguiremos traballando para que cada ano estas festas se sigan realizando e que veña cada vez máis xente a visitarnos. A navalla está xestionada por plans para cuidar a súa sostibilidade económica e biolóxica, impulsados pola Consellería do Mar e acordados co sector. Que as cofradías tratan con moitísimo cariño e tratanse con moitísimo mimo, é un produto que é un recurso económico fundamental para cofradías como Daguiño. É a Consellería do Mar, ten un orgullo inmenso do noso sector do mar, forma parte da identidade da nosa comunidade autónoma, precisamente porque estamos orgullosos da implicación do sector pesqueiro neste tipo de eventos, onde se pon en valor o produto, onde se pon de valor o seu traballo, como non vamos a facer senón apoiar tanto económicamente como coa nosa presencia e acompañar o sector en esta festa. Villaverde recalcou que, ademais de dar a coñecer o produto, unha das accións máis importantes que se busca con estas citas é promover o traballo do mar e recoñecer a súa relevancia en Galicia. Tamén estivo na festa da navalla de Aguiño a conselleira de Política Social, Fabiola García, a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, e diferentes membros do goberno local e da corporación. Esta 10ª edición foi posible grazas ao impulso da Comisión de Festas de Aguiño. O seu presidente, Julio Abraldes, afirmou que estudarán a opción de ampliar a exaltación gastronómica e desenvolvela en 2 xornadas. Ademais dos 200 kilos de navalla, repartíronse tamén sardiñas e empanada.